Podemos, sí? Bueno, pois moitas gracias e, como sempre, o día e agradecer a vosa presencia nesta convocatoria na que vos quero adiantar un pouco os temas que imos a levar a debate no próximo pleno despois da celebración da Xunta de Portavoces que acaba de ter lugar, non? O primeiro punto da orde do día, como sabedes, será a proposición de lei de reforma do regulamento do Parlamento de Galicia que vaise tramitar polo procedimento de lectura única e que conta co consenso dos 4 grupos con representación na Cámara. Trátase dunha modificación puntual orientada a mellorar o funcionamento desta institución, a reforzar a seguridade xurídica e a favorecer unha maior operatividade e eficacia da actividade parlamentaria. No relativo ao exercicio a voto, a reforma actualiza a regulación vixente para adaptala ás distintas situacións persoais que poden afectar a deputadas e deputados e, ademais dos supostos xa previstos de embarazo, maternidade e paternidade, incorpóranse novas situacións como a hospitalización, a incapacidade temporal ou a enfermidade grave, posibilitando así o exercicio dos dereitos parlamentarios con maiores garantías. Por outra banda, tamén se modifica o réxime aplicable ás preguntas orais pendentes ao remate dos períodos ordinarios de sesións, co obxectivo de dotar de maior claridade e axilidade a súa tramitación, facilitando unha xestión máis ordenada deste instrumento de control parlamentario e contribuindo así a un funcionamento máis eficaz da Cámara. En segundo lugar, comparecerá o Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional para informar sobre a evolución das políticas de investigación e innovación impulsadas pola Xunta de Galicia. Como sabedes, a ciencia é unha das prioridades desta legislatura, cun área específica de goberno dedicada a coordinar e reforzar este ámbito. En este marco, pasado ano aprobouse o Plan Galego de Investigación e Innovación 2025-2027, co obxectivo de fortalecer o sistema galego de I+D+I e impulsar a transferencia de coñecemento e a competitividade. Parece razonable que no Ecuador da súa vixencia pois é un bo momento para facer balance dos avances acadados e analizar os retos pendentes para seguir consolidando Galicia como un referente en investigación e innovación. Respecto ás iniciativas que imos a levar, o Grupo Popular van poñer o foco nos asuntos claves para Galicia, reivindicando o respecto ao Estado de Dereito, a fortaleza das institucións democráticas e a defensa dos intereses dos galegos. E deste xeito defenderemos unha iniciativa que parte unha premisa básica. A confianza dos cidadáns nas institucións democráticas constitúe un dos principais activos de calquera sociedade libre. Galicia caracterízase pola súa estabilidade institucional, polo respecto ás reglas democráticas e por unha forma de facer política baseada na responsabilidade e na moderación. E precisamente por iso non podemos permanecer indiferentes ante unha situación que está a provocar unha crecente preocupación social e un evidente deterioro da credibilidade das nosas institucións públicas. Os feitos que se veñen coñecendo nas últimas semanas relacionados cos presuntas tramas de corrupción vinculadas ao entorno político e institucional do Goberno de España resultan graves por si mesmos, pero tamén o son as reaccións dirixidas a cuestionar ou desacreditar a labor de xuíces, tribunais e profesionais dos medios de comunicación que exercen as súas funcións de investigación e control. Nun Estado de Dereito, a independencia xudicial, a liberdade de información, a transparencia e a rendición de contas non son elementos accesorios, senón principios esenciais para garantir o correcto funcionamento da democracia e para preservar a confianza cidadá. E por iso, a resolución que propoñemos pretende trasladar unha mensaxe clara de defensa das institucións democráticas. O Parlamento de Galicia expresa a súa condena ante os ataques dirixidos contra a xustiza e os medios de comunicación, reclama a depuración das responsabilidades políticas que poidan derivarse dos casos coñecidos, insta ao Goberno de España a actuar con total transparencia e plena colaboración cos órganos investigadores e demanda o cesamento de calquera utilización partidista dos medios públicos estatais.
En definitiva, esta Cámara reafirma o seu compromiso coa exemplaridade pública, co respeto institucional e coa defensa dos principios que sustentan o noso Estado de Dereito. Por outra banda, insistiremos en que a transferencia da P9 constitúa unha das grandes reivindicacións de Galicia e defenderemos a posición política que este Parlamento aprobou por unanimidade. Por iso resulta difícil de entender que despois de anos de bloqueo da iniciativa no Congreso, os grupos que sustentan o Goberno central impulsen agora un acordo que modifica radicalmente aspectos sustanciais do texto consensuado por todas as forzas políticas galegas, sen contar coa Xunta de Galicia, nin respetar plenamente o mandato desta Cámara. O que defendemos é moi sinxelo, que a transferencia se produza nos termos aprobados por unanimidade polo Parlamento de Galicia, sen recortes, sen limitacións e sen interpretacións ou reinterpretacións posteriores. Galicia debe asumir a xestión integral da P9 con todas as competencias necesarias, incluindo a planificación, a explotación, a conservación e a política tarifaria da infraestructura sen que o seu alcance quede condicionado a futuras negociacións que poidan desvirtuar o acordo alcanzado nesta Cámara. Do mesmo xeito, consideramos irrenunciable que a transferencia non implique ningún coste engadido para os galegos. O Estado debe seguir financiando as bonificacións actualmente vixentes, a achegar os recursos necesarios para ampliálas e asumir todas as obrigas económicas derivadas da concesión, das sucesivas modificacións aprobadas ao longo dos anos e de calquera eventual consecuencia xurídica ou financeira relacionada coa autoestrada. Presentaremos, ademais, 3 preguntas orais centradas en cuestións que consideramos estratégicas para Galicia. Por unha banda, solicitaremos a Xunta unha valoración da recente sentencia do Tribunal Supremo sobre o Parque Eólico de Bustelo, ao considerar que avala aspectos claves da tramitación administrativa e ambiental dos proxectos eólicos e pode contribuir, polo tanto, a desbloquear o desenvolvemento das enerxías renovables na nosa comunidade. Ademais, preguntaremos polo resultados da reunión mantida polo Conselleiro de Presidencia co Coordinador Europeo do Corredor Atlántico, unha infraestructura estatal considerada fundamental para mellorar as conexións ferroviarias, para reforzar a competitividade económica de Galicia e para fortalecer os nosos vínculos con Portugal e co resto de Europa e que non está avanzando co ritmo agardado e desexado. E, finalmente, abordaremos a aprobación polo Goberno de España do anteproxecto da Lei do Estatuto Marco do Persoal Sanitario, expresando a nosa preocupación pola falta de consenso coas comunidades autónomas e cos profesionais médicos, así como polas consecuencias que esta situación está a ter sobre a asistencia sanitaria. Compre recordar que desde o inicio das folgas en decembro só en Galicia se suspenderon case 245.000 actos médicos e ante isto a ministra permanece impasible para evitar que haxa máis pacientes prexudicados. Creo que esta postura contrasta claramente coa da Xunta que demostrou a súa capacidade de diálogo chegando a 7 acordos cos sindicatos para mellorar as condicións do persoal sanitario cun grande esforzo económico por parte desta administración. E pola miña banda, máis nada, quedará a vosa disposición por se necesitades algunha aclaración sobre este tema ou sobre calquera outra cuestión que consideredes de interés. Mire, respecto á primeira das cuestións, o peche de camas que acabo de escoitar que aquí se calificou de excepcional ou de que non é normal. Neste país existen 17 comunidades autónomas. Eu reto aos voceiros da oposición a que me digan unha delas nas que non se vai tomar esta medida. Porque creo que eso sí lle daría aos galegos boa conta do que é normal e non é normal.
Eu volvo a repetir, é un procedimento absolutamente habitual por parte de todos os sistemas sanitarios no noso país que simplemente pretende compatibilizar a asistencia sanitaria que queda garantida para todos e cada un dos cidadáns durante o período de verano con necesario descanso dos profesionais médicos. É tan sinxelo como iso. Fano absolutamente todas as comunidades, incluindo, ata onde sei, as de Asturias, gobernada polo Partido Socialista, a de Castilla-La Mancha, gobernada polo Partido Socialista, ou a de Cataluña, gobernada polo Partido Socialista. Non sei se é que aí o Partido Socialista pretende infringir un dano aos seus cidadáns co peche destas camas. Eu creo que non. Creo que simplemente pretenderá o mismo que o Goberno galego, que, como repito, é compatibilizar a necesaria asistencia sanitaria e as garantías sanitarias para todos os cidadáns co descanso estival dos profesionais da sanidade pública. Respecto á segunda, nós non pretendemos controlar nada e creo que a Xunta está moi lonxe de pretender controlar nada polo mero feito de controlar. Simplemente recollemos a existencia dun problema que é evidente, que outros negan. Estaría moi ben que llo explicasen os estudantes que están a ver afectados por ese problema. Se eles consideran que isto é unha cuestión menor, alá eles. A nós nos parece que esta proba é unha proba importante para o estudantado, de enorme importancia, e, polo tanto, creemos que debe desenvolverse coas máximas garantías e intentando crear os mínimos problemas posibles a quen finalmente se ve afectado por esos problemas, que non somos nós. Eu, afortunadamente, superei a selectividade fai moitos anos. Pero hai rapaces que nestes días engaden a tensión dun examen que ten unha importancia francamente reseñable á hora de decidir o seu futuro e que estudios poden cursar, que o fagan coas garantías necesarias e que non vexan que se engade máis presión á presión que xa eles mesmos se impoñen co seu estudio e co seu esforzo para superar nas mellores condicións esta proba. Me parece que a proposta que fai o Goberno é razonable, sobre todo porque, como dixen, a Xunta de Galicia non forma parte, non tomou parte nos problemas que se crearon este ano. Simplemente estáse ofrecendo para formar parte da solución a eses problemas e para evitar que se repitan no futuro. E iso me parece que é o que fai un goberno responsable. Perdón? Non, nos é unha iniciativa que se registrou aquí, que entendemos que a caída, que responde a unha preocupación cidadá certa. Eu creo que a imensa maioría dos galegos están escandalizados ante o que estamos coñecendo a través dos medios de comunicación nas últimas semanas. Me parece que isto é un motivo máis que suficiente para amosar o noso respaldo ás institucións democráticas, pero aínda se agrava máis esa situación vendo a reacción que se está tendo dende un goberno que insiste en debilitar e degradar as nosas institucións porque na elección que tivo que tomar entre asumir responsabilidades ou botarlle a culpa aos outros, preferiu botarlle a culpa a todo o mundo e alentar teorías conspiranoicas que certamente me parece que son preocupantes. Dende calquera ámbito sería moi preocupante que se alentasen teorías que cuestionan a independencia xudicial. Que se faga dende o Goberno de España e que quen o fai continúe a ser membro do Goberno de España é dunha gravedade francamente sin precedentes. A mí me parece que o representante
da Igrexa, o máximo representante da Igrexa Católica, que representa o sentir de millóns de fiéis en todo o mundo, se achega a España a coñecer a nosa realidade e a mandar un mensaxe que sí que me parece interesante, que é chamarnos a todos ao consenso e a que desapareza un grado excesivo de crispación, me parece que é francamente positivo. A partir de aí eu non vou a entrar en lecturas interesadas, que ademais en certos casos me parece que xa entran no ridículo. Eu recordo que este goberno ten, por exemplo, sin explicar un importante número de mortes na fronteira sur deste país. Estou seguro de que o mensaxe do Papa non refrenda esas cuestións, nin refrenda a imposición, nin refrenda tampouco pois que se este improvisando continuamente en esta materia. Creo que o que fai un chamado á responsabilidade, e volvo a repetir, en contra do que afirman algúns, todos queremos exercer a solidaridade e queremos facelo da mellor maneira posible, garantindo dereitos a todos os que chegan aquí. Pero iso é unha cuestión e outra cousa é facer, que iso é a responsabilidade dun goberno serio, que iso sexa compatible con manter o Estado de Dereito e con poder atender as persoas con certas garantías. Eu lamento que algúns estén xogando a unha política moi fea no que o interés do emigrante parece que queda sometido ao interés político dun determinado grupo. E creo que iso é unha pésima noticia para España e para todas esas persoas que se achegan ao noso país na busca de un mellor estatus de vida e dunha oportunidade de futuro. Bueno, non está en ningún momento. Se coñecemos esa postura, esa solicitude que trasladaron na Xunta de Portavoces, a eles lle corresponde, non vou ser eu que diga o contrario. Pero quen pretende repetir unha e outra vez as mesmas propostas, agardando que se produzan resultados diferentes, francamente está, primeiro, condenado ao fracaso, e segundo, amosa unha falla de intelixencia política importante. Cando un repite propostas e procedementos, o normal é que, por coherencia, obteña o mismo resultado a esa proposta e a eses procedementos. Máis triste me parece que se ameace con retirar o apoio a unha valedora, entre outras cousas porque hai unha diferencia sustancial entre a elección da valedora e a proposta do adxunto, que o BNG, cando prestou apoio á valedora, coñecía perfectamente cal era a proposta e o nome da persoa que ia ocupar esa responsabilidade. Xusto ao contrario do que pretende coa proposta do adxunto, que foi ocultar en todo momento e aproveitarse da boa fe dun grupo que lle dixo que simplemente o que pedía é que os perfiles foran francamente similares, institucionais e alonxados da polémica partidista, algo que evidentemente non cumple o perfil proposto polo BNG. Polo tanto, eles saberán o que queren facer e, volvo a repetir, nos actuaremos coherentemente coa proposta que levamos, coa postura que levamos mantendo ao longo destes meses, que, por certo, permitiu renovar a valeduría e que, como se pode comprobar, non vai máis alá polo empecinamento do BNG, que considera que non hai máis que unha persoa en toda Galicia capaz de acadar ou de alcanzar esa responsabilidade, a pesar de que esa persoa non conte co respaldo do grupo maioritario nesta Cámara, que volvo, por certo, a aclarar unha cuestión que parece importante. Non ten capacidade de veto nesta Cámara. Ten posibilidade de voto. Algúns confunden un término co outro e tal vez nesa defensa encendida que fan últimamente das institucións democráticas deberían empezar coñecendo cales son os fundamentos das mismas, que responden basicamente á capacidade que ten cada un dos grupos en función da confianza que lle otorgaron a cada quen os cidadáns. No noso caso foi unha confianza moi maioritaria e, polo tanto, vamos a responder a esa confianza dos galegos con responsabilidade e sentido común, como non pode ser de outro xeito.
Algunha outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias.